Portodosón volveu a ser fiel á súa cita estival co polvo. Durante toda a fin de semana, en dúas xornadas, o sábado e o domingo, os amigos do Bo Comer tiveron parada obrigada na localidade sonense, nunha festa como a do polvo que acadou este ano a súa edición número 32. Durante os 2 días na carpa instalada para a ocasión na fachada marítima, repartíronse ao redor duns 1000 kilos de cefalópodo. O polvo foi cociñado á feira, preparado coa receita de sempre, como ven sendo habitual á fronte dos fogóns a Polvería Veloso de Puente Ulla. A verdade é que moi ben, xa empezaron ás 12 da mañán querendo tiques para comer, que xa quería comer a xente, e abrimos ás 12:30. E ora a verdade é que veu todo o mundo así de golpe, teñen fame. Polvo non hai troco ningún. Se hai boa calidad, hai bo produto. Se hai bo produto, hai boa calidad. Home, nós somos rapidiños, amigo. Nós chegamos a encher a báldara, coa barriga, como se dice. O pulpo hai no que comer en quente, non? Home, claro, vamos a frío non está nada bon. Bueno, botaba un pouquiño máis de pimentón, pero tengo a pinta boísima, Bueno, ¿qué tal? Veo que tú arrancaste con la empanada. Sí, la verdad. Mira tu amigo cómo aprendió, ¿te das cuenta? Al final no espera, ¿eh? No espera. Y ahora tengo que hacerte la pregunta de rigor, ¿qué tal ese pulpo? Brutal, de los mejores que he comido. Excelente, muy contentos. Uy, tú tampoco eres de Portodosón, ¿eh? No. Soy de Colombia, vivo en Madrid, pero estamos visitando la feria y muy bien. Bueno, buen provecho. Muchas gracias. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos disfrutando el día? Pues fenomenal, esto es una maravilla. ¿De dónde vienen? De Madrid. ¿De Madrid? Todos los años venimos aquí a veranear. Estamos en Portosín y venimos todos los años. Eso es porque el pulpo tiene buen paladar, ¿verdad? Hombre, claro. Por eso se llama polvo. ¿Cómo? Que por eso se llama polvo. Ademais da degustación durante as 2 xornadas tamén se desenvolveron outras actividades alternativas. Unha delas a tradicional andaina do polvo, con saída dende a localidade veciña de Boiro e chegada a Portodosón, onde os participantes, como recompensa, disfrutaron da comida co prezado cefalópodo. A actuación do grupo humorístico Os Tristes, a cargo de Federico Pérez e Marcos Pereiro, ou a música, coa actuación de varios grupos tradicionais, como é o caso da banda Suevia ou o grupo de baile tradicional Anduriña, tamén tiveron un oco na programación, que cada ano se vai ampliando para tratar de animar o evento e que non se limite só á vertente gastronómica.